Verde, moi verde vexo o libro que supoño que irá dun tema relacionado co verde, <coughs> pois pues mira, co, co verde ou si, sí, co medio ambiente, o libro do clima, todo o que compre saber sobre o cambio climático de Estero Constalla. E presentáramos xa, falábamos que vos sonaba así a portada e presentamos da mesma autora o libro sobre os océanos e digamos que é unha cousa similar, só que neste caso o que trata é o tema do clima mediante, pois pues mira, E moitas gráficas e moitas ilustracións que nos van, mira, sin máis abrindo aquí, por exemplo, mingua da biodiversidade agravada pola crise climática Es decir, todas esas especies que poden estar en peligro de extinción Desde por, culpa, que eso, que... por culpa do, do que cambio climático minguaron. Uf, uh -huh. teño que decir que hai algún aquí un o onbat de fociño peludo do norte, que che parece? Eu uh, recoñezo oui, que non bueno, sabía nin que mira, existía pero ese, veis, pero bueno, menos pues, tamén a, nos vale se, para, para nos conhecer... vale para saber as especies que pode... e no? eh, eh, supoño que tamén para remover un pouco a conciencia para que Sí, ela mantengamos baseándose en investigadores e investigadoras de de todo o mundo, o que fai é traducir eses datos científicos pois pues, sobre o conhecimento da Terra e sobre o que nos afecta, non, sobre todo eso en 50 gráficos, digamos que é un xeito moi visual de de saber os efectos que estamos causando porque temos que, que, que reconhecer sí, que, que, sí, que, que, que son verdade, somos os os non os que estamos causando os efectos, mira bueno, que pues... o confinamento o que trouxe o que moitas que que os animais aíran, que se reproduxeran máis, que a natureza eh, empezase a invadir digamos, sí. entre pois todo eso é porque os, os homes deixamos de, os homes e as mulleres deixamos de, de fastidiar no? o non? planeta, o no? planeta. Bueno, pois é, o, libro é, é, fundamentalmente son esos 50 gráficos e fala tamén pois, sobre teno digamos que en catro capítulos un é sobre o clima e o CO2 o ser humano, como factor do cambio climático, os efectos mundiais e propostas de solución, porque, bueno, tamén nos dá algunhas propostas eh, que unhas terán que ser eh, a nivel global e a nivel de gobernos e tal, pero, bueno, todos temos Ando, sempre este algo libro... así, un puntiño... Do... Para apoyarlo nos sí, ¿no? Sí. para poder hacer algo. Eh, decía Checatopo, pues, este libro uh, didáctico, es decir, dirigido a todos, porque a sí. todos tenemos que, que tener conciencia de lo que estamos haciendo, de lo que podemos evitar, uh -huh. indudablemente. Pero para las nuevas generaciones, para los, más, para los pequeños, creo que es muy explicativo por los gráficos que sí. me, ti me dirás. Eh, sí, sí, si... Sí. Sí. eh que para pequenos, grandes, bueno, pero... non para moi pequenos, máis que nada porque haberá eh sobre todo vocabulario que non, que non entendan. entendan pero, pero é moi moi visual para que en xeral o poda entender calquera, si, si. Sí, sí. Pois vamos entón recomendalo eh para que o no noso planeta este cada vez mellor e para que sepamos que o clima influe eh na Terra, pero nos influemos tamén no clima entón non, o, non esquezan recórdame María porque desde aquí non o vexo o libro do clima, todo o que compre saber sobre o cambio climático de Esther Gonstalla Esther Gonstalla, que non me acordaba de quen era a autora e eso que xa vimos outros, outros exemplares dela, sobre todo o dos mares pois xa saben eh, para saber un pouco máis do clima e evitar que estropeemos a terra